Benvidos. A lingua dá ocasión de moitísimas anécdotas e a nós gustaríanos coñecer as súas. Hoxe imoslle contar a dun amigo noso que inventou unha palabra para defenderse dun xefe algo resabido. Non me paro máis que o tempo corre. Case o 90% dos apelidos en Galicia aparecen unha soa vez. Que formas atopamos neste grupo? Por un lado, apelidos de orixe foránea. Galicia é hoxe un país que recibe inmigrantes. Así hainos romaneses, árabes, africanos. Pero a maior parte son formas propiamente galegas, que por causas estatísticas cada vez teñen menos frecuencia. E por iso poden estar en perigo de extinción. Citaremos algunhas. Hainas procedentes de topónimos como Becerreá, Esmeriz, Láncara, de antigas profesións como alfaiate, xastre, ou mociño, monaguillo, de animais como peixe ou cocho, ou antigos nomes de persoas como Cristobo ou Estevo. Como facer para evitar a perda destes apelidos? Agora non é obrigatorio porlles aos fillos o do pai como primeiro apelido. Para facer que permaneza o apelido da nai pódeselle dar como primeiro o dela. Ademais, tamén se pode cambiar a orde dos apelidos dos fillos menores de idade. As dúas medidas son gratuitas e de trámite sinxelo no Rexistro Civil. Ben falado! Sabías que era hipócrita. Sabías que era un raña. Sabías que era un adulón. Non lle podías retrucar, non lle podías dicir ninguna cousa que che formabas un expediente e ibas fora, botabante fora. E dixenlle un día, mire, usted sabe o que é? Usted é un verdadeiro indrúbido. En castelán respóndeme, que me ha llamado usted. Dígame que me ha llamado. Chamelle indrúbido. ¿Qué es eso que me llamó usted? Mirio nos dicionarios. Miraron os dicionarios, non aparecía, e todos, claro, as risas, os empleados as risas, e despois a palabra indrúbido estendeuse, e bueno, pois calquera cousiña, que calquera compañero que se enfadaba con el, xa lle dicía, non me seas indrúbido, Ben falado. Meu irmán. Meu irmão. Meu irmán. Tres formas distintas para dicir o mesmo. Os galegos do oeste, a maior parte das provincias da Coruña e Pontevedra e un chisco da de Ourense, din meu irmán, e máis o Tabán, o Gran. É unha área bastante grande e moi poboada. Nunha pequena área no norte, polas Mariñas, din meu irmá. Os demais din meu irmao, e tamén Tabao, Grao. Estas formas ocupan unha extensión grande no centro e oriente, mais non tan poboada como a de meu irmán. No feminino, os galegos do occidente din mazán, lán. Por tanto, para eles, irmán vale tanto para meu irmán como para miña irmán. O resto dos galegos din mazá e lá. No galego normativo úsase an para o masculino, como no oeste, o aldeán, o cidadán, e a para o feminino, como no resto de Galicia, a aldeá, a cidadá. Esta regra non rexe para os xentilicios que manteñen no galego normativo a forma típica da súa terra. Así, os de Burela son burelaos, os do Courel, courelaos, e os da Limia, limiaos. Pola mesma, as mulleres da Arousa son arousáns, e non arousás. Nome dun marisco con casca dura e pinzas. Pode ser o cangrexo, pero máis pequeno. Ou se non má centola, non? Onde se fai a comida? Cociña. Que ruído fai o galo? Criqui.
E agora que xa saben onde se di irmán, irmao ou irmá, podemos lembrar que nos ditos fillos de irmáns son os primos. Medio irmáns son aqueles que só son fillos ou do mesmo pai ou da mesma nai, pero non dos dous. E, finalmente, irmán por detrás da porta é aquel que é fillo de fora do matrimonio. Ben, pois, lévense como irmáns, como irmaus ou como irmás, pero lévense. Ata outro día.